Ola a todas, meu nome é Vanessa Rodríguez Pousada e imos falar nesta palestra sobre a violencia sexual de xénero na mocidade. É certo que nos últimos anos houve moitos avances a nivel legal neste eido, pero sí que é verdade que a conciencia social non sempre vai a par que a legal, e isto é algo que temos que ter en conta como profesionais e como familias para traballar neste aspecto. Pareceme importante resaltar aquí os datos do informe da Fundación ANAR. Estes datos son de 2014, pero revisando, si revisamos os posteriores, vemos que esta é unha tendencia á alza. Neste ano decían que un 98% das chamadas que recibían de mulleres informaban sobre situacións de violencia no interior das súas relacións afectivas. Este dato é curioso porque dese 98%, un 46% non tiña conciencia de problema sobre isto que informaban. Entón, eu creo que o curioso aquí e o que chama a atención é que nos abre un interrogante de si realmente non hai unha conciencia de problema, porque dende o momento en que están chamando é que saben que algo non está ben, ou si o que se está dando é unha legitimación ou é unha naturalización deste tipo de comportamentos no interior das súas relacións afectivas. Eu creo que na sociedade española xa hai unha tendencia a esta legitimización do control na conformación das parellas. De feito, é moi habitual que cando unha parella chama ao seu compañeiro ou compañeira, antes que preguntar como está ou como lle vai, pregunte onde está o que está facendo, non? É algo que se dá de forma moi naturalizada. Isto é algo que, bueno, é un dato curioso que nos debería facer pensar. Respecto á adolescencia, temos que ter en conta que este período é un período clave para a formación da identidade e que actualmente estamos vivindo nunha sociedade no que esa conformación de identidade se ve un tanto máis difícil, precisamente porque os roles tradicionais de xénero están desmontados. E isto é algo bo, que se desmonten os roles tradicionais de xénero, pero temos que ter en conta que isto sempre ten que ir acompañado de novos modelos os que aferrarse e polos que guiarse. E estes novos modelos aínda non están tan claros. Entón, ante esta dúbida, esta inquedanza, o que se pode estar dando é unha formación reactiva para voltar ao coñecido, porque o coñecido sempre dá certa seguridade. Entón, para eles é moito máis seguro anclarse neses modelos coñecidos que a uns modelos que aínda non teñen ben, non saben ben por onde van. Cos mozos e mozas o que temos que ter en conta é que sempre que lle desmontamos algo ten que ir acompañado de algo constructivo, dunha construcción a que aferrarse, porque se isto non vai así, o que facemos é ofrecerlles un desmonte dos modelos frente a nada. Iso evidentemente xenera moita inquedanza. Pois, bueno, estas aprendizaxes aparecen en todo o entramado social, poderíamos decir, non? Eu creo que un exemplo claro que temos moi recente pois é o confinamento. Que o que puderon ver os adolescentes neste confinamento? Pois que normalmente a carga familiar estivo nas mulleres. As mulleres, aparte de teletraballar, eran as que se facían cargo da educación dos fillos, no sentido de atendelos, de axudalos coas tarefas escolares e demais. E isto sí que é algo que podemos ver durante o confinamento. Pero non só iso, non? As series que ven, o tipo de músicas que escoitan, bueno, digamos que estas desigualdades están en todos lados, incluso nas escolas, por exemplo, a nivel estrutural, na conformación dos espacios, vemos como os patios de recreo, o campo de fútbol é o que máis ocupa. Tamén teríamos que preguntarnos por que o fútbol é
predominan fundamentalmente homes e non mulleres, e iso ten que ver como se educan os xogos, o tipo de xoguetes que se lle dá a cada un. Bueno, evidentemente todo isto non vai a desaparecer de súpeto, pero o que é importante e que temos que ter en conta como profesionais e como familias é fomentar o pensamento crítico, axudarlles a pensar que indica cada cousa, que os espacios estén pois diseñados así, os estereotipos que se lanzan a través das series e das películas, o tipo de música que escoita. Non se trata de prohibir, sino de fomentar o pensamento crítico, que isto é a base, digamos, para estes adolescentes e para unha base para crear relacións afectivas sanas. Evidentemente o impacto vai a depender da individualidade de cada persoa, pero sí que hai cousas que poderíamos falar un poquinho máis en xeral. A min gustame poñer o exemplo do porno porque creo que os estereotipos que marca son moi claros, moi clarificadores neste aspecto, pero non con isto quero lanzar unha mensaxe de que o porno é o gran culpable de todos os males. O porno sempre estivo aí, é algo co que temos que convivir, é importante como educamos con ese porno. Bueno, pois no porno os modelos que lanzan, sobre todo nos homes, son de homes activos, sempre dispostos, que sempre teñen ganas e que só están pendentes do propio desexo. Eso, evidentemente, ten un custe negativo para os homes que os pode levar a decepción e a frustración neste eido. E para as mulleres, pois, o que xa sabemos, o tema de sumisión, de non ter en conta os propios desexos, sino de satisfacer sempre o desexo do home. Bueno, pois isto é algo que vemos no porno e isto podemos realizar outros aspectos da vida e dos medios de comunicación noutros niveis. Pois este tipo de normalización, como xa dixen anteriormente, está en todo o entramado social. Temos que ter en conta as series, as películas que ven as nosas adolescentes e que, bueno, que teñen gran repercusión para eles na literatura juvenil e que tipo de modelos fomentan. A min gustame poñer o exemplo de Crepúsculo, aínda que xa non é, digamos que está un pouco desactualizado, pero simplifica moi ben isto do que estamos falando. Pois vemos que a protagonista é unha adolescente da que non sabemos nada, non sabemos como é, non sabemos o que lle gusta, o único que sabemos é que está enamorada de un home e que está disposta a facer todo por seguir a ese home. De feito, deixa hasta a propia vida para seguilo. E este é un ideal de amor romántico que se fomenta entre as adolescentes e que ten moita repercusión. E como o igual co porno, non se trata de que non vexan este tipo de películas, sino de enseñarlles a ver o que se lles está amosando. Creo que tamén é importante, con todo isto que ven os adolescentes, e non só os adolescentes, sino tamén as adultas, é moi clarificador se pasamos o test de Bechdel. Este test creouse para detectar este tema das desigualdades que se amosan nas series e películas. E son 3 reglas moi sinxelas que agora expoño. Pois a primeira é se algún nos papéis protagonistas hai máis de unha muller. A segunda regla é analizar se esas mulleres falan entre elas. E a terceira é o contido desas conversas, se esas conversas solo versan sobre os homes. E se pasamos este test a maioría de series e películas, veremos que non son tantas as que o pasan. E isto é algo que nos debería facer pensar, porque realmente non é que pasar este test nos garantice que hai unha igualdad, pero digamos que son uns mínimos. E cando a maioría non pasa estes mínimos, pois deberíamos plantexarnos que é o que estamos ofrecendo.
Moitas gracias, espero que esta palestra fora do vosso interese e animos a buscar outros contidos deste tipo na web de fronte.gal. Unha aperta.